lugar para anunciar o voto favorable de Alternativa Galega de Esquerda a esta iniciativa que presenta o señor Cosme. ¿No? Vaya por diante que hai que traer rigor a esta Cámara e temos que dar a facultar os datos do Consello Xeral do Poder Judicial que, ainda que non temos a publicación do último, do cuarto trimestre do 2013, sí que xa temos a publicación do terceiro trimestre do 2013. Atopámonos en o terceiro trimestre con que temos, efectivamente, 1.905 desafizamentos no noso país, un 3,5% máis que no 2012. É dicir, que longe de vernos como se vai reducindo esta lacra social de botar a xente á rúa e deixala sin teito, longe de todo isto, o que estamos vendo é que as políticas activas, neste caso do Partido Popular, consiguen que teñamos que se incremente en máis dun 3% o incremento de persoas que saen das súas vivendas. Finalizamos o terceiro trimestre do 2013 xustamente con un total de 923 familias que foron lanzadas da súa vivenda. Por tanto, estamos falando dun drama social, supoñemos que debería ser para un goberno de rostro humano, que sempre falan e tan preocupado por as cuestións sociais, a primeira materia na que tiñan que estar a traballar. Efectivamente, concordamos co señor Cosme que efectivamente isto é quizáis, xunto con a carencia dunha renda básica, a primeira problemática que temos no noso país. Unha problemática que é, desde logo, non escoitada por parte deste Partido Popular, que é un vasalo dos grandes bancos, dos grandes financieros, e que lexisla a golpe de chamada do señor Botín e do señor que preside o BBVA e outros. Falamos claro, houbo 1,5 millóns de sinaturas promovidas pola PAP no Congreso dos Diputados que exixían a mudanza da nosa legislación para adecuada, nada máis nada menos, que aos dereitos humanos, aos dereitos fundamentais. Mesmo tiñamos xa a sentencia dictada polo Tribunal de Luxemburgo que nos dicía alto e claro que estábamos violentando os dereitos humanos e que estábamos violentando as normativas que atinxen a protección de consumidores e usuarios, no que ten a ver con xustamente o impedimento de aducir causas de oposición que tiveran que ver con cláusulas abusivas que, como todos e todas sabemos, efectivamente existen a diario no noso país. A pesar de ese 1,5 millóns de sinaturas, a pesar de que a xente se suicida, a pesar, me estaba dicindo a compañera Eva Soria, que estiveron estes días en Vigo, de que temos a unha muller Remedios e outra muller hoxe pola mañan que se quedan sin casa, a primeira delas Remedios con 3 fillos, 2 deles discapacitados, a pesar de todo eso o Partido Popular mira para outro lado e goberna e legisla con para os que mandan e para os que nos mandan a pasar fame. E aquí temos o resultado de esa iniciativa legislativa popular, Lei 1/2013, 14 de maio. Increíble, por non ter ni siquiera incorporados esas posicións que nos exixía a sentencia dictada polo Tribunal de Luxemburgo. En particular, como é obvio, por suposto, esta normativa non incorpora os elementos de dereito normais que están incorporados a prácticamente todas as legislacións europeas. É dicir, non incorpora a dación en pago. Só queda restringida a ese código de boas prácticas, que xa sabemos que o común dos mortais, os banqueros actúan con unhas boas prácticas tremendas, pois queda a voluntariedade dos banqueros que podan acollerse a dación en pago. Por suposto, nada de dación en pago con carácter retroactivo, porque con carácter retroactivo só aplicamos cando vamos a quitarle a pagas extras aos funcionarios e funcionarias deste país. Ou, por exemplo, con carácter retroactivo, cando no artigo 35 do decreto do 2012, 16/2012, do 13 de xullo, pois efectivamente somos quen de quitarle a subsidiación de préstamos para as persoas que teñen concertado préstamos públicos. Por suposto, nada de incorporar no Fondo Social de Vivendas elementos que son absolutamente propios de estafa. É dicir, que no Fondo Social de Vivendas, e así o pedimos nos, e concordamos coa iniciativa do Bloque, que temos que incorporar esas vivendas que están hoxe nas mans da Sareb.
Porque é un escándalo, porque nos están roubando. E que temos que incorporar as vivendas que están en mans do FROB. Claro que sí, e temos que incorporar outra cousa máis da que non se quere falar, que son as vivendas desocupadas que neste país, cando estaba na oposición, o señor Feijo se alarmaba moitísimo, lle botaban cara ao señor Toudillo porque chegaban a perto de 300.000. É unha indecencia que teñamos vivendas baleiras no noso país, en Galicia, perto de 300.000, como din os organismos oficiais, e teñamos xente como estas dúas mulleres que están na rúa sin unha casa, porque efectivamente o Partido Popular mira para outro lado. E temos ademais efectivamente que incorporar unha moratoria con carácter universal e sine die. Esa tamén que lle facemos os bancos, regalamos dinheiro, bueno, pois as familias que foron efectivamente estafadas por préstamos hipotecarios con cláusulas abusivas, obviamente teremos que ter a mesma vara de medir. Digo eu, suponemos que para as persoas esas que a vostedes tanto les preocupan cando están e falando de temas importantes. E efectivamente, tamén queremos en cuestións trascendentais, que, por exemplo, o que ten a ver con as modificacións que non se incorporan nesta lei, das cantidades que se poden embargar como consecuencia do remanente que resta por sufragar, efectivamente, señan mellorados. Do contrario, seguiremos con esa política criminal que practica o Partido Popular, que as familias quedan na rúa sin casa. E o asaré, e os sinvergüenzas dos bancos que siguen gobernando, efectivamente, siguen presumindo dos seus balances ou dos seus incrementos, gracias, efectivamente, nas súas contas públicas. Remato con unha cousa, nos gustaría saber, como supoño que vai intervir o señor Castiñeira, que foron das 500 vivendas que prometeu o señor Feijóo.